de centro moi longo. Máis bella empuxaba suavemente e contaballes unha historia. Hai tempo, cando os homes comenzaron a construir barcos, un día crearon o primeiro para protexernos. Era un barco forte que foi abandoado con moito esforzo. Conseguiron reparalo e sacalo de novo ao mar. Chamárono Reino Guardo, o guerreiro do Arco da Vella. Guerreiros do Arco da Vella navegaron as augas do sur e loitaron moito para evitar que os homes cazaran as das brancas, atraían os cazadores, pero eles con pintura verde fixeronas inservibles e conseguiron prohibir as súas cazas e axudaron aos peixes. Unha rede moi fina enganchaban os peixes e ningún podía escapar. Os guerreiros coas súas lanchas colocábanse detrás dos barcos que levaban esas redes para impedir que as usasen. Tempo os guerreiros do Arco da Vella conseguiron máis axuda. Algúns homes apoiaron-nos para protexer a natureza, pero outros fixeron estoupar dúas bombas no interior do Rainbow Warrior que afundiron o barco. Unha pequena balea sentiu unha correnta de auga cálida baixo as súas aletas. Chegaron aos mares do sur. As dúas baleas movíanse agora máis a modo. Achegáronse a unha gran sobra. O baleato sentiu medo e curiosidade. Os guerreiros do Arco da Vella intentaron reparar o barco e, como non puderon, fixeronlle unha gran despedida. Despois conseguiron un novo barco, o que lle puxeron o mesmo nome. Puxeron a mellorar a mútua pequena balea. Deu voltas alegramente alrededor do vello barco mentras guardaba na súa memoria cada momento daquela gran viaxe. Fin. Muy bien.